O Concello de Porto do Son e Portosín poderá mellorar a infraestrutura dun dos piares económicos da vila, a pesca e o marisqueo. A nova nave das redeiras de Porto do Son ou o acondicionamento de lonxa de Portosín e Porto do Son son algunhas das melloras que se levarán a cabo coa inversión da Xunta de Galicia. Os traballos nas lonxas inclúen melloras no edificio da Confraría de Pescadores de Porto do Son, centraránse na renovación de cubertas, selado e pintado das fachadas, así como algúns departamentos interiores. Estamos moi contentos porque, bueno, esta era unha demanda tanto das redeiras de Porto do Son como da Confraría de Porto do Son e máis de Portosín e, bueno, a verdad que está recollido todas estas demandas. Pois mira, a nova nave de redeiras de Porto do Son por valor de 447.000 euros, o departamentos para os usuarios de Porto do Son por valor de 302.000, a mellora do abrigo e ampliación do atraque en Portosín por valor de 205.700 euros, o acondicionamento da lonxa de Portosín 121.000 euros, e, bueno, pois agradecerlle á Consellería do Mar, a través de Portos de Galicia, pois que nos atendera esta demanda. E, bueno, pois é un pouco a aposta que temos por un dos pilares económicos que temos en Porto do Son, que é a pesca e o marisqueo, non? O obxectivo é mellorar as condicións de traballo dos usuarios e usuarias destas instalacións e impulsar tamén a actividade dos molles. É o caso da nova nave das redeiras, que era unha gran demanda. Especialmente a nave das redeiras de Porto do Son, que é unha nave que, bueno, bastante incómoda, porque ademais é unha nave con moitos pilares dentro, as redeiras nos din que non poden meter un polipasto, ni meter un puente grúa para poder traballar máis cómodas, e hai moitísima humedad, é unha obra que, bueno, o mantenimento é moi caro, e, bueno, facer esta nave para as redeiras vai a mellorarlle moitísimo a maneira de traballar, non? E evitar fríos, evitar, incluso tamén para a forro enerxético, vai ter máis luces para que non teñan que estar os focos continuamente encendidos, e, bueno, contentos estamos con esta inversión. O prazo de execución previsto para estas obras é de 4 meses.